As enfermidades cardiovasculares continúan a ser a principal causa de morbimortalidade no noso país. Inicialmente, a enfermidade aterosclerótica é subclínica, polo que identificala de forma precoz é un reto. Hoxe en día, na práctica clínica, a forma de valorar o risco cardiovascular é usando escalas validadas como o SCORE-2. Sen embargo, esta ferramenta presenta limitacións, xa que nos estadios máis precoces tende a infraestimar o risco. O diagnóstico dunha placa aterosclerótica cambia por completo o manexo do paciente. Segundo as guías europeas, a súa presencia fainos reclasificalo a moi alto risco cardiovascular. Isto obriga a un control intensivo sobre os factores de risco, en especial sobre o control dos lípidos. Neste contexto nace o RECAP-ECO. A nosa hipótese é que o médico de atención primaria é quen de detectar, mediante unha ecografía de carótida, a enfermidade aterosclerótica subclínica. E así mellorar o pronóstico cardiovascular dos doentes. A nosa mostra son persoas entre 40 e 79 anos, clasificados segundo o SCORE-2 como de risco baixo, moderado ou alto, aos que realizaremos a ecografía. Deseñamos un estudio multicéntrico en 4 centros de saúde na área de Santiago e Barbanza. O estudio consta de 2 fases, unha transversal, para coñecer cantos doentes restratifican a moi alto riesgo cardiovascular por esa presencia de ateroma na carótida, e unha fase de seguimento longitudinal a 5 anos, para medir o impacto real da nosa intervención. O RECAP-ECO pretende demostrar que cos medios adecuados a atención primaria ten unha importante capacidade innovadora, resolutiva e coste efectiva, mellorando o prognóstico cardiovascular dos galegos.